O Plan Extra da Deputación de Pontevedra mobilizou na comarca do Salnés 8,7 millóns de euros na súa primeira convocatoria. Deles, o organismo provincial achega 7 millóns. E o balance que deixa o presidente provincial, Luís López. Proxecto común, é un proxecto de provincia, é un proxecto no que os concellos poñedes as ideas e nosa Diputación a financiación, en moitos casos do 100%, un proxecto que permitiu sacar do queixón proxectos, obras que van a ser unha realidade e logo por elevando todavía máis a categoría que xa tedes, na que tanto queremos da autonomía local. Actualmente son 9 os proxectos que no Salnés están a executarse o abeiro deste Plan Extra, nalgúns casos financiados ao 100% con fondos da Deputación Pontevedresa. Agradecer todo o empeño que poñedes a parte de responsables políticos, aquí hai veciños e representantes de corporacións municipais que tamén empuxades para que estes proxectos sexan realidades, reafirmar o compromiso do noso goberno, deste goberno, de seguir apoiando aos pequenos e medianos concellos con colaboración, lealdade e sen sectarismo, porque somos a Diputación dos 61 concellos. A ampliación das piscinas de Fonte Carmoa en Vilagarcía, a mellora da mobilidade peonil dende Pontedena ata a costa en Meaño, a rehabilitación do edificio multiusos de Portonovo en Sanxenxo, a ampliación dos servizos do campo de fútbol e do pabillón de Ribadumia ou o proxecto do Centro de Talasoterapia do Terrón en Vilanova son algúns dos proxectos postos en marcha con fondos deste plan. Pero isto non rematou aquí, senón que automáticamente lanzamos o segundo plan extra, dotado con 35 millóns de euros de novo, a efectos de que poidamos resolver antes de que remate o prazo de solicitudes do máis provincia. Por que? Se sodes beneficiarios, cumprides os requisitos, e chega o diñeiro, pois podades facer, se o desexades, esa aportación, esa cofinanciación con fondos da Diputación. Noutros casos, a Deputación chega a cubrir todo o investimento combinando os plans máis provincia e o extra. É o caso da reforma e posta en valor do Pazo Torrado e os seus xardíns encambados e de varias actuacións de humanización. A contorna de Sineiro no Grove, das rúas Marques de Bradomín, Naval e Alcalde Manuel de Graña na Illa e da Rúa Igrexa en Meis.